Ben, moi ben, moi ben. Pois, como sempre, unha moi boa experiencia, tuvemos un tempo maravilloso, os rapaces, os 50 rapaces, cuotas todas cubertas, incluso algún rapaz en lista de espera, a ver, o esperado de sempre funciona moi ben este campamento, se o tempo acompaña e os rapaces se animan, é un campamento perfecto. Gone away, gone away, and the sun gonna shine on a brand new day. Anotáronse vía outros anos, bueno, habría esas inscripcións e viñan aquí a anotarse, pero este ano foi por internet, telemático, había unha fecha, unha hora de inscripción, entraban cun código DIB que a sociedade estaba utilizando ese sistema casi para todas as súas actividades e inscribíanse unha vez por lista de entrada, os 50 primeiros entraban no campamento e os seguintes lista de espera, pois se houbera algunha baixa. Moi contentos. En xeral é unha actividade que funciona moi ben, xa semanas antes de que se oferta, os pais preguntando cando van a sair, e penso que incluso estas actividades son as actividades que lle chama as familias para facerse socias, para novos socios, nova xente que entra no liceo. Estes campamentos para rapaces é algo que moi atraente, que é un punto moi a favor para a concilia en Semana Santa, moitas veces que os luns, martes e mércores apoñen os días laborais para que os papis que non teñen cole e os nenos que concilien. É unha actividade que ten moito éxito. Se o tempo axuda, non chove, non fai frío, a actividade funciona super ben.